Boas, eu son Fran Millán, son de Ribeira. O proxecto chamase Frouma. O que facemos en Frouma é deseñamos e fabricamos mobiliario a través da madeira de bater recuperada. Decidime facer de autónomo, eu veño de os últimos 7 anos paseime recorrendo o mundo traballando para as empresas máis importantes de ebanistería do sector Contra. Foi unha etapa na que aprendín moito, pero ao mesmo tempo foi moi dura. Entonces eu quería establecerme aquí, en Ribeira, na miña terra, e quería facer un proxecto que tuvera valores, que fora algo distinto, que a xente teña un salario xusto, que o que podas facer toda a cadena de valor teña esas condicións dignas de traballo. Eu alguén que este pensando en emprender ou facerse autónomo, o primeiro que lle recomendaría é que se asesore, que busque asesoramento a través das diferentes institucións ou medios que hai, porque eu penso que é o primordial antes de dar ese paso.